non coñezo os balanzos da oposición, mos imagino perfectamente, todo mal, todo no. Bueno, poden estar un pouco no seu papel ou ser un pouco repetitivos. Estou seguro que o que dixeron este ano valía para o ano pasado e pode valer pos seguintes. Outra cosa é a credibilidade que teñan. Sinceramente, sempre digo, escoitan repetir moitas veces, que sempre se poden facer as cousas mellor, por suposto, pero eu creo que pechamos un ano no que os obxectivos que nos marcamos ou están cumpridos ou se están cumprindo. Fixemos balanzo do cumprimento dos compromisos que para mí son importantísimos, con eles lle pedín a confianza e obtiven unha parte importante do pobo galego e, por tanto, imos cumprindo aquelo no que nos comprometimos. Eu, se queren identificar un fito, creo que especialmente salientable, porque era un decilo, aínda que sexa solo, non solo, pero aínda que fora solo polo que costou, conseguir que Galicia poida xestionar a súa competencia de litoral, a comunidade con máis kilómetros de costa de toda España, creo que é algo moi importante, que espero que durante o ano que ven, xa a partir do ano que ven, se desenvolva en toda a súa plenitude, igual que ese obxectivo que repetimos todos os consellos da Xunta de Galicia, que ir avanzando no compromiso do que agora é un enorme problema para moitísimas persoas, para moitísimos galegos, que é a falla de vivenda. Seguir, eu agardo que o ano que ven xa sexamos capaces de poñer xa en marcha, de entregar as primeiras promocións, todo o que ten que ver co I máis G máis I, creo que estamos dando pasos moi importantes, recoñecidos, fitos, todas estas axudas a nivel europeo que conseguiron moi poucos lugares en todo o continente e se conseguiron en Galicia e estamos consolidando, o que explicaba agora a conselleira tamén, un ecosistema de innovación, de investigación, que nos pode dar moitas alegrías nos vindeiros anos. Seguir atraendo proxectos a pesar das dificultades que poñen os de sempre, seguir atraendo investimentos, seguir atraendo proxectos empresariais a Galicia e para iso hai que seguir garantindo a estabilidade institucional, a seguridade xurídica e, por que non decirlo, o sentidiño.